Autor da proposición no de lei, señora Solla, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Esto é absolutamente increíble. E que nos acuse vostede a nos de demagoxia xa é ou non vai máis. Obviamente, hai algúns aspectos no informe que non son negativos. Non vai a ser todo negativo, como é normal. Pero aquí vostedes están para traballar e o goberno para implementar medidas para corregir todos os aspectos negativos. Suspendemos en todos, en absolutamente todos. E, bueno, é a primeira vez, acabo de enterarme que o Partido Popular é independentista e non considera que Galicia este dentro do Estado español. O mellor, dentro de algúns anos non o está, pero agora mesmo a recomendación das Nacións Unidas para o Estado español creo que tamén contemplan a Galicia. Ou é que a reforma laboral non se aplica a Galicia. Ou é que o Real Decreto 16/2012 non se aplica a Galicia. Ou é que as restricións no aborto non se aplican a Galicia. Por favor, un pouco de seriedade. Se vostedes van a decidir poñerse en contra dos dereitos das mulleres, dígano. Pero non veña vostede aquí con demagoxia e insultando de demagoxia precisamente aos que simplemente traemos as recomendacións dun organismo que eu entendo que non está controlado pola Alternativa Galega de Esquerda, pola Esquerda Mundial, ou nin tan sequera pois, polas esas organizacións de mulleres que fan, ademais, ese informe pois, paralelo que complementa. Miren, señores e señoras do Partido Popular, pareceme absolutamente incrible e que fale vostede aquí como se estivera xa prácticamente resolta a cuestión. Cando eu xa lle dixen na miña intervención que se están incrementando os casos de violencia de xénero, que temos máis violencia de xénero na adolescencia, que o ano pasado asasinaron máis mulleres e que a situación lonxe de resolverse, como denuncian os organismos internacionais, se está incrementando pola desigualdade causada polas medidas tomadas dende o inicio da crise económica. Isto é así, non é opinable, é un feito. Outra cousa é que vostedes queran tomar medidas ou non. E non é responsabilidade seguramente dunha súa persoa, de dúas ou de tres. Pero cando a situación non se está a corregir, sino que está a empeorar, non se pode vir aquí a dicir que xa se está a facer o suficiente. Haberá que ter algún plan sobre estas medidas e poñelo en marcha. Agora, o que acaba de suceder aquí, me parece xa obviar a máis elemental coidado sobre os dereitos das mulleres. E deixan vostede claro que se interesa absolutamente cero a desigualdade, cero que se está incrementando a violencia, cero, absolutamente nada. Porque vostedes, a pesares de do que din os organismos internacionais, non pensan corregir absolutamente nada as súas políticas. Queda ben claro e que tome nota a ciudadanía cando teña que apoiar a un goberno. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señora Solla.